Ben, pois penso que o primeiro motivo do acercamento, do achegamento a poesía ven da man do meu pai, que xa de pequeno me facía estudar os versos de poetas famosos e eles cantaban nunha coral, o Eco, e ali coñecíanme como pequeno poeta. Xa con 4 anos andaba facendo trasnadas e soltando versos. E logo co tempo pois tiven a sorte de coincidir con mestres como Pilar Pallarés ou Miguel Mato, que no intre en que estás na relación de alumno profesor non parece tan importante, e logo co devenir dos anos pois afiánzanse unha serie de cousas que marcan e que afondan, non? Logo, cando a marcha a Madrid, coñecín a Das Salas, a poeta do silencio. Ele animoume moito a escrever, e un pouco a partir de aí é cando xa no exilio en Madrid pois traballei máis a fondo os poemas e o encontro coa linguaxe, non? Penso que é un xeito de facer loita, de ter coñecemento e contacto ca terra, aínda que os que estamos orfos estamos un pouco fora, lonxe da nai, pois ao mesmo tempo reclamamos a necesidade da cercanía, non? Con ela. E penso que a poesía para min, dentro das artes creativas que traballo, é a que máis me achega e me fai sentir galego.